En definitiva, a fouteza do Anfi é indiscutible. É certo que o Celta fixo unha campaña excelente, tanto na Liga Española como nas competicións europeas, pero hai un equipo que conseguiu todo. Hai un equipo que conseguiu a Copa Europa. E ás veces queda desapercibido, porque o único que parece que importa no deporte é unha especialidade deportiva. O deporte é moito máis que unha especialidade, con independencia de que esa especialidade mova moitísima xente e moitísimo diñeiro. Estes deportistas son campeóns de Europa. Eu quixera que todos os galegos o souberan, porque seguro que hai algúns galegos que aínda non saben que en Vigo hai un equipo que é campeón de Europa, que chegou 3 veces a final e que, sin facer ruido, pois nos enche de orgullo e cada vez que salta unha cancha pois leva a bandeira de Galicia detrás, a bandeira de España, e para nós eso hai que poñelo en valor. Por eso, presidente, noraboa, noraboa a toda a afición, noraboa a toda a cidade de Vigo, e noraboa a estos xogadores, porque son os mellores de Europa. Máis nada.